Eu son Noelia e destacome por ser clara, breve e concisa. O sea que non vos preocupéis, porque en 5 minutos, Eva, vos vais a comer, prometido. Eu son, Noelia, son parte deste proxecto Feminismos do Tempo, que estamos super agradecidas de colarnos aquí. Foi unha sorpresa para min tamén desde esta semana. Moitas gracias, Eva, estamos moi agradecidas porque contaras con nós, de verdad. O caso que non sei como pasar. Si se me dices... Feminismos do Tempo é un proxecto que xurdiu... Así xa está, non? Vale. É un proxecto lúdico e creativo en galego, feminista e didáctico. Vale, principalmente. Nós somos... por qué? Por que xurdiu este tema, non? Que é un pouco... Pois porque sempre nos contaron a historia medias e precistábamos crear como unha historia colectiva onde poñera en valor os logros das mulleres, non? Entonces, nós somos educadoras sociais, somos 3 educadoras sociais, que formamos parte de diferentes colectivos. Eu formo parte da cooperativa Atalayas, que facemos proxectos socioeducativos, e a nosa compañeira Tania Merenas, que forma parte do proxecto Avezar. Seguro que sabedes que soster os traballos é difícil, entón non podemos ser moitas no mesmo traballo, pero colaboramos, que é o que guai. E contamos con Marta de Conxenia para as ilustracións. Entón, nós somos educadoras, traballamos moito coa xuventude, traballamos moito en centros educativos, e dámonos conta de que non tiñamos como, parece que chega unha idade que se deixa de xogar, e de feito que moitos xogos non van destinados á adolescencia, porque, parece que nos institutos e nos centros educativos hai máis xogos ou máis cousas lúdicas cando son en primaria, que é unha gozada, pero non en secundaria parece, non sabemos que pasa. Entón, a nosa proposta, Feminismos do Tempo, é para maiores de 12 anos. Eso xa era algo de contar. Entonces, estos somos nós, porque sí que quería traervos, poñerlle corpo ás miñas compas que están por aí. Entón, que fixemos? Pois principalmente 3 xogos, vale? 3 xogos que son igual que... Son así, son a caixiña, son autoeditados, entón todo o que costa autoeditar un material que é super difícil e complexo, entón é unha parte de activismo noso, porque non sacamos un duro, vamos, para pagar o proxecto. Entón, tamén saben dicilo. Entón, primeiro acontecementos, que naceu no 2022, que trata principalmente da historia do movimento feminista, vale, explicar os logros das mulleres desde un punto de vista cronolóxico, porque sí que nos damos conta de que parece que estamos como nun momento moi tal, e miras a historia e es como, perdona, isto xa o fixeron pois as mulleres de Boston que se quedaban para mirar o clítoris e saber como era a súa vulva, non? E nos que estamos na revolución sexual, por exemplo, non? Que é como super curioso. No 2023 foi Invisibilizadas, que son mulleres feitos logrados por mulleres ao largo de toda a historia e cunha visión moi global, sí que sabendo que somos europeas, entón sí que coñecemos moito máis daqui, pero sí que quixemos que tuviera ese contexto máis global, e estando en deuda dicíamos, aquí no país temos moitas cousas, entonces vimos de presentar na Lila en decembro Galegas. Todos os xogos ven nunha caixiña que é duradeira, moi duradeira, e a parte das cartas, que consta de 55 cartas, por exemplo, aquí o primeiro, Elisa Marcela, 55 cartas, que trai un folleto, vale? Entonces, en que consiste o xogo? En crear unha liña do tempo, é como un timeline, vale? Entonces é como crear a liña do tempo. Pero como vos dixen, nós somos educadoras, xestionamos grupos, acompañamos procesos, entonces sí que quixemos poñer outras posibilidades de xogo para facer en gran grupo, pensando nos grupos aula, por exemplo, de institutos ou grupos de mulleres ou grupos para a terceira idade. Nós témolo probado así con diferentes personas, e a verdade é que é moi enriquecedor, non? Entón, temos como diferentes opcións, que nos parece super interesante. E tamén un código QR, donde se descarga toda a información que veña nas cartas, vale? É dicir, se algunha carta como esta, pois no código QR ten un pouco que esta carta, vale? Así un pouco a nosa indicadora. Entón, todos os xogos foron presentándose nos diferentes momentos, sempre escollemos unha carta para presentar o xogo. A primeira foi a frente da copa menstrual, a segunda Celeste Cairo, que xusto deixounos hai pouquiño, e na última eliximos a figura de Lola Ferreiro como esa homenaxe de que estuvo aí e fixo polo noso movimento feminista en Galicia, que
nos deixou por relativamente hai pouco, entón é quen pecha este xogo, non? Todos os xogos se poden xogar conxuntamente, é dicir, que están feitos para que se poidan intercambiar. Estas son imaxes así dos primeiros xogos, vale? As primeiras 3 pois, serían do primeiro, as segundas 2 de invisibilizadas, para que, bueno, vos fagades unha idea das cartas, de todas formas, puxenos ali encima da mesa abertos, por se queredes ver. Perdón, parece que non quero ir. Estes son un pouco o da segunda, vale? Parecenos, escollín estas cartas porque me parecía como moi significativo vendo o programa que estamos no centro delas, que sale a Nai, que eu vin a peza, encantoume, das irmáns Toza, la Bellotero, que foi unha disidente sexual, que ven despois este traballo que tamén é moi interesante coñecelo, Irene González, o traballo que fai Cris López desa recuperación, e a Lila, porque para nós sí que é un espacio aliado e de coidado que tamén está presente, non? Entón, fixadevos que de repente, cando vimos as xornadas, é como, nós temos que estar aí, que temos todo isto en 55 cartas. Eva, por favor, métenos. Bueno, este era un vídeo para como se xoga, pero xa vos podeis facer unha idea. Exemplos de grupos xogando, a verdade é que é enriquecedor, ahora sí que estamos como intentando difundir máis, porque sí que temos esa parte como de crear, e despois nos dedicamos aos nosos traballos, que é o que nos dá de comer, entón de repente é como naide sabe, moita xente non sabe estas cousas, entón agora é como, veña, vamos a dar un pouco de difusión, pero isto de falar de nós mesmas, e que guai lo hacemos, isto mola moito, pois nos costa un pouquiño, entonces pois aí, bueno, ese papel, non? E nada, se queréis coñecer un pouco máis o proxecto, ten redes sociais propias o proxecto, ten correo propio e teléfonos tamén de contacto se necesitáis saber algo, e este é a frase que sabemos, de ubícate no feminismo e non perdas o tempo, así un pouquiño de tal, e como vedes, bo proveito!